Ola, agora é a temporada dos cítricos e imos facer unha mermelada de laranxa. Mirade que fermosas, estas son da nosa terra. E para a receita imos precisar 1 kilo de laranxas, que xa lle quitamos o pedúnculo, están lavadiñas, e 2 limóns. Aquí temos. E despois tamén 1 kilo de azucre, pero eu vou botar un pouquiño menos, porque non me gusta tan doce. Entón, empezamos. O seguinte que imos facer é facer o zume das laranxas e os limóns. A medida que vamos enchendo o vaso, botámoslo nunha xarriña, porque este zume vai ir á neveira. E seguimos. Aquí temos todo o zume. Ahora, isto metémolo no frigorífico hasta o momento que fagamos xa a mermelada. Aí queda. E con isto non imos tirar, Temos unha bolsiña de algodón onde imos meter as pepitas e todo o branco que sobrou. E imos meter aquí. Esquecime de desenchufar. Non fagades, Bueno, aquí temos esta bolsiña. Imos de facer un nudo e agora vos digo pa que. Bueno, cas peles dos cítricos imos facer agora en medio litro de auga, imos cocelo. Entón, metemos aquí. E tamén imos poñer o que metemos na bolsiña. Isto, e vamos a cubrirlo un pouquiño máis. Mirade, que quede un pouquiño cuberto isto, para cocer. E deixamos que este aquí 1 hora. Encendemos e que ferva aí 1 hora, ímolo tapar e aí queda. Lembrade, 1 horiña. Xa estivo 1 hora cocendo as cáscaras da laranxa e os limóns e agora, mirade, vamos a colala. Vamos a botar aquí. E imos aplastar un pouquiño para sacar de todo o zume e imos deixar enfriar para despois cortar as cáscaras das laranxas e os limóns para facer o que nos queda. Con un coitelo ben afiado, imos cortar as cáscaras das laranxas. O corte pode ser máis grosso ou máis finiño. Máis pequeno, máis grande.
cortamos todas as laranxas e soamente a metade de un limón, así en cachiños pequeniños. E agora, na mesma tarteira onde estivemos facendo o de antes, o que facemos é botar o que soltaron, o zume que soltaron as laranxas e os limóns de cocer, o zume que tiñamos na neveira, e os trociños que estivemos cortando. Isto vámoslo a deixar e tamén lle botámoslle o azucre, que teño que ir a buscarlo ali. Aquí temos o azucre que lle botamos. Isto é 1 kilo, pero podedes botar o que vexades. Isto remexémolo un pouquiño e vai a estar entre 5 e 20 minutos. Entre 5 e os 20 minutos. Cando vexamos que está xa un pouquiño espeso, ímolo mirando. Agora vamos a deixar que ferva. Bueno, xa vedes como ferve. Tivémolo aquí como 10-15 minutos fervendo e imos ir quitando a espuma esta que se forma ao redor. E quitámola. E seguimos deixando que ferva un pouquiño máis hasta que pasen máis ou menos 20 minutos. Isto vámonos retirando. Aquí quedanlle 8 minutos para rematar. E seguimos dándolle. Estamos remexendo as laranxas e o limón e fijadevos ben, vaise formando unha espuma ao redor que imos aí sacándoa e tiramos con ela, que iso produce un pouco de amargor. E seguimos deixando que se faga. Eu puxen 30 minutos, pero igual nos falta un pouquiño máis. E aquí xa teño preparados os botes esterilizados e teño de diferentes tamaños. E vou utilizar, como non teño un funil, vou coller aquí un invento dunha botella plástica para depois colalo. Pero agora seguimos aquí hasta que espese. Como vedes, ten que ferver. Entón, nada, paciencia. Bueno, pois isto estivo 35 minutos en total. E vedes a consistencia que ten aí. E agora o que imos facer é deixala que repouse un pouquiño e despois xa pasamos aos botes. Agora queda aquí 10 minutiños máis ou menos. Vedes a película esta que se formou? Pois mirad, estivo 10 minutos. Ora, vou na romper e vedes o espesiño que está? Agora, así quentiña, vou encher os botes. Voume axudar dun cazo. E vou ir enchendo. Así vou enchendo todos, un por un. Só queda un. Mirade os que fixemos, Isto é como ten que quedar a mermelada. Pechámola ben e poñémola cara abaixo
E o mesmo facemos ca última. E así. Ata mañá. E mañá xa a metemos nun sitio oscuro e pode durar un ano. Pero a nós vai nos durar, non sei, unha semana, porque sempre agasallas con algún. Bueno, espero que vos gustara. A disfrutar. Esta xa é unha mermelada que fixemos de outra vez. Está fresquiña e bona a probar porque... Está un pouco amarga, pero encántame así. Veña, bo proveito.